tal, señoras y señores? Son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no a voltas co prato. E sempre fago a mesma pregunta, pero é normal que a faga. Aínda non nos seguides nas redes sociais? Mal asunto, eh? Mal. Arroba a voltas co prato. Aí tedes penduradas todas as receitas que facemos todos os días. E ademais, agora temos un sorteo, un lote de produtos que saberemos o próximo lunes quen é o gañador ou gañadora. Así que, por favor, participade, porque tamén sorteamos cousas no voltas co prato e cousas que moitas veces cociñan persoas maravillosas. E despois están as dúas mulleres que temos hoxe, que ainda son máis maravillosas. Que pasen, por favor, Estefanía Colmeiro e Merchi Rodal. Un aplauso para elas. Por que se pejaron tanto a mí? Porque nos chamaches maravillosas. No, dixen que erades máis que maravillosas, non te equivoques. Pois como non nos vamos a pejar a ti. Arrimarse moito. Sí, a ver, arrimádevos. Que guai, son como Sinchan, sabes? Estou super contento. O home máis afortunado da televisión de Galicia. Xo era, e agora moitísimo máis. Bueno, rapazas, a ver, contádeme, como estades? Estupendas. Sí? Sí. Eu vexo-vos estupendas, eh? Moi ben. Vexo-vos radiantes, Gracias. felices. Moitos sorrisos hoxe nas dúas, verdad? Estamos contentas, Sí. estamos xuntas. Facía moito tempo que non Efectivamente. miramos xuntas as dúas. Bueno, pois, eu creo que cheira un pouquiño a lambetada. Cheira máis un pouquiño. Sí, Cheiras ben, cheiras Cheiro ben. ben, verdad? Pois a ver que nos trae Inés de Vedra. Ola, chamo-me Inés e son do Concello de Ben. Quero darvos a receta de bizcoito de limón. Mezclas todo, untas o molde con mantequilla, pouco de fariña, aceite e botas dentro. Des o forno calentado a 180 grados, o que este todo dentro, 40 a 45 minutos. O que este, polvoreas azúcar moído por arriba e listo, rico. Contei xa a historia de que meu primo máis eu aprendemos a dar bicos con limóns. En serio? Sí, Non sabía eso. Xa contei esta historia no programa e non a vou repetir. Se queredes que repita, Un pouco ácida, pedídeo por non? redes sociais, un pouco ácido, sí. Bueno, Inés quería un biscoito de limón, que ademais en Galicia temos moitísimos limóns. temos Estamos na moitísimos tempada dos limóns. Limoeiros, agora os limoeiros están brotando cantidades inxentes de limóns, pero creo que vos ides facer algo un pouco distinto. A ver, Merchi, contame. Eu vou facer unha torta de limón, un pastel de limón. Un pastel. Empezando por un biscoito, como fa Inés, pero poñéndolle un recheo e unha cobertura. Pero De limón. Vai ser un biscoito. De limón. De que? De limón. Estefanía Colmeiro, Pois eu vou facer unha torta con Hola. 3 ingredientes tamén. con que? Pois vai levar unha masa quebrada, Crevada. crevada. Vai levar unha crema de limón, Crevada. crevada. Que máis? Unha crema de limón e un merengue. É un merengue. É un merengue. Pois... Vai ser moi sinxelo. Pinta moi ben, vai ser algo creo que a xente demais pode anotar na casa porque sempre hai moitos limóns e hai moito que facer con eles. Así que, señoras e señores, cociñamos con limóns hoxe. No voltas co prato quedamos con Merchi Rodal. Veña, imos alá. Vamos. Imos. Primeiro de todo, antes de nada, imos cortar o leite. Non cun coitelo, senón con limón. Imos facer soro de leite. O que fai Merchi! queixos... Merchi! O que fai queixos sabe Merchi! perfectamente do que estou falando. Merchi, escoita, vamos a ver. Non me podes decir que vas facer un biscoito, unha torta, e o primeiro que me dice é vou cortar o leite. Xa non cho como. Que non penses nada raro. Xa non cho como. Este biscoito é soro de leite. É típico de Inglaterra, en América, que fan moitos biscoitos, quedan máis esponxados, máis suaves por dentro, e eso é por culpa deste soro de leite. Pero- Chámanlle buttermilk. Bueno, claro, sí, porque dis buttermilk non quere dicir que non corte o leite. Que non, xa verás, non pasa nada. Aproveito para dicirlle a xente na casa que os biscoitos que teñan leite como ingrediente que proben a botarlle un pouquiño de zume de limón e o deixen así 10 minutiños antes de empregalo. Sí, Xa verán que rico. Señoras, señores, fáganlle caso a Mercho a mí. Fáganlle caso, corte co leite. Que máis dá? Non hai nada máis que fazer na cara. Cortamos o leite. Que é algo Hai que normal. utilizamos o leite cortado para todos Marcha, no marcha, que programa. vou facer ruido, marcha. Vas facer ruido. No, pero quero ver como corta o leite, xa estás Xa cortado. está, xa lle botei. Que lle botaches, limón? Nesta taciña de leite, boteille, pois, É que é como un verdad. dedo de zume de limón. O que te é soro de leite, o que fai queixo. Aproveita este soro. É o que xa. levan os iogures por riba. Sí.
Ah, o liquidillo por riba do yogur. E agora vou mesturar manteiga co azúcar. Voulle dar un voto de ruido. confianza porque xa sabemos que Merche é a mestra das tortas. Ai, Vale, e dos biscoitos. Voulle dar, deberías enchufar, si, o batedor, deberías enchufar. Vamoslle dar un voto de confianza a Merche, marchamos con Estefanía, mentras tanto, plataforma de afectados. Señoras e señores, se queredes chamar e dicirlle a Merche que isto non se fai, 664-483419, o teléfono da Voltas co Prato, e recordade tamén que repartimos 50 euros dunha vez e 50 de outro. Necesito axuda. Que faz? Está roto. Non me digas que rompiche la... Non o rompín, está roto. Vale. A plataforma de Vamos a afectados buscar polas unha batedoras. solución a Merche Rodal, mentras tanto marchamos con Estefanía Colmeiro. Tranquila que se te veña a xudar agora, va? Ai, pobriña, ainda por riba de cortar leite, Estefanía. A ver, son cosas do directo. Xa, bueno, pero cortas Cociñar. leite. Cortar leite. Cortar leite. A quen se lle conta? Bueno, aprendiches algo novo, non? Sí, Sí, seguro. cortar leite. De verdad, que escándalo. A ver, contame, que vas facer ti? Eu vou facer unha masa crevada, Moi ben, dixéchelo ben. que vai a ser a base da torta. Vale. Esta masa leva fariña, xema de ovo, manteiga, azúcar glas, porque é unha masa Crevada. crevada doce, e sal. Chámala así porque quebra. Chámase crevada, Efectivamente. pero leva... É como o... Sabes o do Castro de Santa Trega, que non é tegra. Sí. É trega, pois exactamente igual, masa crevada. É así. Entón, esta masa, a min gusta moito, pois despois queda por debaixo... Racha, non rompe moi fácil. Efectivamente. E ten un sabor así moi... como a de galleta, non sei. De galleta. Ese Sí. sabor de galleta dacho a manteiga. Ah, Porque as galletas levan manteiga. vale, vale, E por vale. iso vale. che recorda esta masa a ese sabor de galleta. Vale, vamos a repasar os ingredientes. 250 de fariña, 100 gramos de manteiga, está lo vendo aí abaixo, 2 xemas de ovo, 50 gramos de azúcar moído, 30 mililitros de auga e unha chisca de sal, un chisco de sal. Tédelo aí abaixo, así que xa ides anotando na casiña, ti recordas as cantidades. Sí. Sí, ah, bueno, non sei por que Ti os lin, sábelas entón. moi ben. Porque as lin? Ah, porque as liches. Linas aí abaixo, mira, teño aí embaixo. Por eso as lin. A ver, o de sempre, as masas ter os ingredientes a temperatura ambiente. Vale. Para que se faga máis sinxela a mestura, claro. Sí, sempre decimos o da manteiga, non? Que é unha cousa que sempre estamos Sí. repetindo, pero é certo. A Esta manteiga... masa, perdoa que te Sí, sí, interrumpa, no, sigue. eu digo por seguir, Sí. podemos lle dar un repouso pequeno no frigorífico, Sí. porque a manteiga o que fai é endurecela Sí. e despois a hora de estirala é moito máis sinxelo. É unha tramposa, porque dixo que sabía as cantidades e tenes aquí. Non son unha É unha tramposa. É unha tramposa. Son unha tramposa. Dixo que sabía e tenes aquí Pero anotadas. Intentoume engañar a eu mí. non che dixen que a sabía de memoria. Ai, non. Xa, Dixenche que a sabía de memoria. Entón, Cañotas. deixa repousar a masa e estírala primeiro, estírala despois de repousar, non? Estírase Neste caso vamos a facer así para que a xente o vexa na casa, pero Efectivamente. o normal sería deixala repousar e despois estirala. Efectivamente. Perfecto. É máis doado porque a manteiga no frigorífico que vai facer é endurecer, Ajá. entón para manipulala é moito máis fácil de traballar. Pero bueno, Estou facendo a man. É que estou me rindo da pobre porque está aquí traballando. Esa xente que non ten batedoras na casa. Esa xente que non ten batedor na casa, O se che fai- Agora mesmo, si agora para mesmo, Non hai problema ningún. agora mesmo estaste sentindo moi identificado con esa xente, verdad? Sí. Pois un saúdo para toda a xente, por exemplo, da Illa de Ons ou así, que moitas veces quedas en luz. Bueno, pois esa xente agora mesmo Pode é a facer. nosa queridísima Merche Rodal, que está traballando aquí a pobre, a man, ainda por riba. Ai, que desastriño. Moi ben, entón, o fondo. Untámoslo con forramos manteiga. o molde con manteiga para que despois, cando saia do forno, sexa Ajá. fácil de desmoldar. E xa poñemos o que é a masa forrando. Ai, a masa non che rachara. A masa, cañotas, está a É crevada, temperatura... claro, é crevada, entonces creva. Efectivamente, esta Claro. temperatura ambiente que non é o mismo que se estuvera Xa. refrexerada. É o que ten a cociña en directo, señoras e señores, que a veces as cousas non saen como unha quixera, neste caso Estefanía, Ah. que pensaba que ia ser todo maravilloso, e Isto rachoulle a hai masa. que ir resolvendo como na vida mesma. Sí, pouco a pouco. Sí, pouco a pouco, Escoita, pero vai me esta quedar unha masa- masa estupenda. Agora teño a dúbida de esta masa, desde que poñer por riba peso ou non sube. A ver, esta masa non leva lévedo, Ajá. entón non vai a medrar. Isto vai na llama, Sentime. Isto- Esa masa non vai medrar, a que Non está vai vendo a a xente medrar. na casa. Podeslle poñer peso, Unhas fabas, uns sí, garabanzos. Podríaselle poñer, Sí. pero non é necesario, porque Vale, non vale. leva lévedo. Non.
non é fundamental. Claro. Vamos deixar aquí a pobre Estefanía traballando pobre? e vamos ver... Sí, porque estás traballando. Quero Xa que dicir... masa máis estupenda, Vale. eu xa rematei, xa vou ir ao Non se lle pode forno. dicir nada. Vamos con Merchi Rodal, veña. Merchi, que? Sacaches brazo? Sacaches brazo? xa está. Sí. Mira, está forte agora, Mima, ahora se Biscoito de toda a vida. Biscoito de toda a vida. Ahora sí que aprendiches. Ahora sí que de verdad estás facendo televisión. Entendes? Mira, fixadevos. Mira como lle dá. Mira, que con pasa? estilo, Se clase, foran elegancia. simplemente Dalle aí. Dalle aí que bater- vexan na casa como traballas. Mirade, fixadevos como traballa Merchi Rodal, A cousa é que traballando a máquina, a manteiga coa azúcar queda mellor, pero Isto que se é pode o facer a amo- man. Isto é o amado do biscoito. Sí, e ahora botamos o leite, que xa está cortado, se ves? É como se que se cortou, pero de verdade que non pasa nada. Ves que parece yogur? Mira, Estádelo vendo. Eso que vedes, esto que vedes aquí. choro de leite. Como se chama? En inglés, buttermilk. Buttermilk. Pódese facer na casa con un vaso de leite e un poquinho de zume de limón. E deixalo 10 minutiños. Cheira moitísimo limón, Isto vale para que Sí, o sí. biscoito quede máis esponsado, máis suave, dalle unha cremosidade por dentro que lle queda moi ben. Sería bonito que quedase así. Imos ver si queda. En calquera caso vamos chamar a nosa convidada do día de hoxe. Así que, por favor, que pase Inés de Vedra. Un aplauso para ela. Hola, Inés. Hola, buenas. Ven por aquí. Ven por aquí. ¿Cómo estás? Ben. ¿Estás ben? Hola, Inés. Hola. Temos problemas aquí, Inés. Facíasnos falta a ti. Temos problemas porque está a Merche facendo un biscoito, quere facer un biscoito de limón, pero deuselle por inventar unha cousa, é Que non cortalo leite. inventei nada. Non inventei nada. E non se lle correría cortalo co cuchillo, non? Porque entonces xa era problema completo. Teño aí Non, feita. podía ser, pero non, pero cortou o leite de verdade. Non é broma, Leite enteiro cun pouquiño de zume de limón. Fan moitos biscoitos en Inglaterra, en América fannos así, que chamanlle soro de leite. Aquí como utilizar o cando fas o queixo, esa parte Sí, de o arriba. soro, sí. Pois unhas magdalenas feitas con ese soro quedan riquísimas. Inés, Dime. si queres marchar para a casa, estás a tempo. No, Ainda no. non tes por que probar eso. No, Que pero malo. como dis que hai problemas, eu tamén podo ter problemas na vida e se é un veneno tamén me quero envenenar. Eu quero probalo. No, no, no. Non creo que te queira envenenar. Pois logo vamos a probar. Non sei como sairá iso, Non sei como sairá iso. Que Ten ben, boa saberás. Ten boa pinta, ten boa Ten, pinta. ten. A verdade é que sí que ten boa pinta. Gústame moito meterme con Merchi, bueno, cos cociñeiros do programa en xeral, pero ten moi boa pinta. Este biscoito, ademais, despois vai a levar un recheo de leite condensado, Ah. despois unha cobertura de queixo crema con nata. Xa verás, moi rico. E zume de limón. Dentro da cobertura, dentro do recheo, dentro do biscoito. Se vai levar leva un zume de pouquiño. limón por doquier. E reladura. O Reladura, biscoito leva sí, sí. reladura. Bueno, Está moi que rico. maravilla. Pois vai levar un recheo de leite condensada e outro de queixo crema. Así que pode estar moi ben o biscoito que está a nosa queridísima Merchi. E isto vai en algún momento ao forno? Sí, claro, agora mesmo vou poñelo aquí. Valo meter xa ao Sí, forno. ao forno. Unha horiña, vou poñerlle papel de forno porque o molde non é desmoldable. Xa. Entón, para que sexa despois máis doado e vayamos máis rápido. Ah, queres que te axude? Sí, pon aí unha man. Ui, varme manchar ainda por riba. No, procurarei non manchar. Veña, va. Unha horiña no forno, a 180 grados. Ben. Que guai. Ves? Ves Sí, como sí. xa empezas a velo de outro xeito? Isto despois, claro, deixalo unha horiña a 180 grados, vai che medrar moito no forno ou non? Un pouquiño, non moito. Vale. Leva un pouco de lévedo, medio sobre de lévedo. Vale. Non vai medrar moito porque leva manteiga. Os biscoitos con manteiga non medran tanto. Bueno, Inés, como ves? Pois de momento crudo, pero ben. Sí, velo cru, é verdade. Bueno, non sei se Estefanía quer ir ao forno, pero vamos xunto a Estefanía. Tira, Eu vou palo, metelo tira ao palo. forno Por xa. onde imos? Estefanía, a ver, tira. Eu tamén Estefanía, quero ir a... Boa tarde, Inés. queres ir Hola, ao buena. forno? Sí, eu fixen unha base de masa Crevada. crevada que vai levar esta torta, que vai levar esta base de masa crevada, vai levar unha crema de limón fría e un merengue. Moi ben. Entón vou a meter Vámonos a meter no forno, a torta no espera. Vámonos a meter no Gracias, forno, cañotas. mete aí. A Ai. 180 grados 30 minutos. 180 grados, 30 minutos. Inés, chegou un momento no que me tes que decir cal das dúas receitas crees que che pode gustar máis a ti. Pois a min o limón gustame moito. Xa, as dúas levan limón. Pero... eu sin probar non opino. Non te molles. No. Ti eres unha muller que se non proba, Home, podo opinar, pero non podo acertar. vamos a decir que non eres unha fala barato. Ti queres Bueno. probar primeiro. Bueno, tía. Bueno.
Bueno, pois despois probarás, vale? De Vale. momento podes ir ao sofá dos sufridores e despois chamo. Moitas veces, Un vale. aplauso para Inés, que está con nós hoxe no Voltas co Prato. Maravillosa ela. Comendo moito limón, Que? Non tes batedor, ti tampouco? É que como se estropeou hai que ir dándolle aquí a Sí, man. sí. Pero si queres un pouquiño de Queres que facer lle dé? brazo, Eu xe teño moito brazo. ou se fuches ao gimnasio. Home, mira. Bueno, pero podes fortalecer Veña. un pouco máis. Queres que lle dé? Sabes o que leva un merengue? Claras de ovo, Crees ben? e que máis? E E azúcar. E vamos a botar azúcar moído para que quede moito máis fino en boca. Vale. Veña, valle dando. Que tes pa un ratiño, Eu queríame casar miña nai non teño roupa. Hola, Nieves, que tal? Boa tarde. Moi boa tarde. Como estás? Moi ben. Ti tes limoeiros? Si, teño un montón deles. Xa está? Sí. Ah, vale. Tes moitos limoeiros, que dan limóns ou dan poucos limóns? Porque hai anos que dan pouco, Este ano dan abondo. Sí, están cargados. Si. Cando queres vete por uns poucos que xos vendo a bo precio. Ah, no! Ah, no! Eso sí que no. Eu pensei que ias dicir para quedar ben conmigo, Nieves de Cambre, que ias dicir mándoche uns limóns. No, que eu tamén teño limoeiro na casa, O que pensas? Bueno, como os meus seguro que non son. Bueno, eso pode ser. Bueno, e que faz con tanto limón? Porque se tes tanto limón, algo terás que facer con eles. Pois fago limoada, Oh, que teño na nevera, pois nas mañas tomo, Oh. fago bizcoitos, Ostras. e este fin de semana vou fazer unha boa obra de caridade. Hello? Como? Porque son as festas de San Pedro de Nós en Oleiros e van po buchinche, pos picos lamis. Vai pas copas, non? Vente tomar unha. Vai pas copas. Bueno, pensarei no, Nieves, pero gústame que Limón de fagas... casa. Gústame que fagas unha boa obra de caridade e que mandes pa o bochinche, pa o carro, moi ben. Nieves, un bico moi grande, grazas por chamar, de verdade. Pasade moi ben na festa e xa sabes que podes vir e traer limóns cando queiras. Vale, aquí a festa tamén, ou todos. Moitísimas grazas. Moitísimas Gracias grazas, a un ti. bico. Chao, Chao. chao, un biquiño. Hasta loguiño, chao. E ti que faz aquí? Pois eu estou cocendo o que é a crema de limón ao baño María. Pódese cocer no cazo, pero arriscamos a que se nos pegue, porque é unha crema que leva bastante ovo. En este caso, esta crema vai levar 5 xemas de ovo, Sí? 2 ovos enteiros. Perdón, 5 xemas de ova, 2 ovos enteiros a maiores. Si, reservamos Vale. o que son as claras deses 5 Deses ovos, 5 ovos. para facer despois o que é o recubrimento da torta nese merengue doce. Estaba vendo a xente no printer aí debaixo, ten escrito na casa e mentras tanto vamos a contar cousiñas a Galicia, porque que podemos facer cos nosos limóns? Para empezar, collelos e cheiralos. Os que tedes limoeiro na casa sabedes ben que o seu recendo é algo único, especial, diría eu. E si, coa súa presenza melloran calquera lambetada. Se facemos un biscoito desde toda a vida, podemos darlle un airiño coa súa reladura. Pero se queremos afondar neste aromático asunto, hai un mundo de posibilidades. As cremas elaboradas con limón son sempre boa cousa, e unha delas é o Lemon Curd. Ten un nome propio e sona internacional. Aromática e ácida, sempre agradable, un aire doce. Será por iso que o Lemon Pie, unha das tortas de limón máis famosas do mundo, equilibra a dozura do merengue co toque ácido do limón. Unha fantasía larpeira que celebra o seu día, atención, o 15 de agosto, Día da Santa María, nos Estados Unidos. Cae algo lonxe, a verdade. Moito máis barato sae probar as nosas receitas, así que xa sabedes que todos os detalles están en donde? Nas redes sociais, en @avoltascoprato. Vamos ter todas as receitas de limóns, aí, penduradas. Vamos con Merche Rodal que me está chamando, Cando me pica aquí o oído, é porque está a Merche aí, Hola, ¿qué tal? Ves, hola, que tal? Son Merche Rodal, a que corto o leite. Quero sacar o biscoito do forno. Podo sacar. Estivo- Hola. Un tachán. Aí está o biscoito de Merche Rodal. Unha horiña de forno. Bueno, máxia televisiva a top aquí, Aí está. Outra vez, máxia televisiva a tope. Non sonou. Máxia televisiva a tope. Aí está, máxia televisiva. E aquí o botou primeiro... unha hora. Sí. Temperatura, recórdame canta era. A 180 graus. 180 graus, vale. E agora? Temos aquí unha cremiña feita con leite condensado Ajá. e zume de limón. Ti sigue, Prove, sígote. A ver esta crema. Oh! Oh, que rica, deu-me escalofrío por toda a boca. Eso, porque leva o leite condensado e zume de limón. De limón. Unha latiña de leite condensado e como 2 dediños dun vaso de leite limón. Eu creo que é unha boa De zume pregunta, de limón. Unha boa pregunta para a xente da casa. Que leva Ah, espera. a crema de recheo do biscoito de Merchi?
Leite condensado e limón. Repite, por favor. Moi ben, Merchi. Outra vez, por favor. Que leva a crema de recheo de Merchi Rodal? Vou non facer ben, vou mirar para outra cámara e dicir leite condensado e limón. Que mono. Ahora fixino mellor, verdad? Ahora fixino un pouco mellor. Non te pases. 664-4834-19, chamade ao Voltas co Prato. Temos 50 euriños en xogo, por favor, señoras e señores. Recordade que estamos a final de mes, así que veñen moi ben, 50 euriños. Mira, estou facéndolle ocos o biscoito, porque Ala. nestes ocos é onde vai a ir esa crema, vale? Ala, que guai, entón despois vas... Espera, este truco mólame, Entón, faslle buracos co que sexa, co mango de calquera cousa que teñas na casa, non? Si, como este, por exemplo. Entón, faz os buraquiños e despois eso, énchelo todo, así tes toda a crema. Podería cortalo pola metade e facerlle o recheo, Ala, pero que imos a guai. facelo así. Por Que exemplo, guai. cando teñamos todo o recheo, poñemos, ves, e vai E dá enchendo igual eses buracos. que se che bote por fora. Home, claro, Ah, vale. exactamente igual. Ostras. Voy a seguir facendo buracos Cos rico, pues, recheando. Vale. E despois Despois- valo ir como pintando un pouquiño para que baixe, non? E despois por riba todavía verá a crema de queixo e nata. Bueno, mellora- Con zume de limón. Mellora moito a cousa para Merchi Rodal que comezou o programa cortando leite e fixadevos que pedazo de biscoito ten agora aquí diante, O sea que ás veces teño que tragar as miñas palabras. É así. É así. Vamos con Estefanía, veña. Vamos co colmeiro. Limón, limón, limón. Viñas moi lanzada, Asustei-me Crema un de pouco, limón. Crema de Es un limón. pouco como un pavo, casi. Contame, crema de limón. Crema de limón. O que che decía, para esta crema de limón, 5 xemas de ovo, Ajá. reservando as claras para o merengue. 2 ovos enteiros. 2 ovos enteiros. Moi ben. E vai ser a mesma cantidade de azúcar glass, 110 gramos de azúcar moído. moído. Perdón. 60 de manteiga que llevamos a botar ao final de todo. Vale. Non agora na cocción, porque se a botamos agora na cocción vai a perder o que é o brillo a crema. E se a botamos ao final, esa manteiga non se cociña, digamos que non se separa o que é a grasa do suero. Entón, a ti interesa que este máis E crúa, non a manteiga? lle dá brillo. Vale. E 110 gramos de zume de limón. Moi E ben. agora xa é enfriala. O sea, unha vez que a cociña está, que deixar a refriar para poder comela e máis utilizala, non? Efectivamente. Moi ben. Pois moi ben, manteiga está e xa enfriamos. me gustando. Aí vai ca manteiga para dentro. Aí para dentro, É o único que faz é derretela, simplemente, non? que funda e xa... E unha cociñas. Efectivamente. Déixala derreter. Deixo derreter. Moi ben. E xa para o que é o frigorífico. Bueno, estamos facendo receitas moi larpeiras e está soando can. Eu creo que é o teu forno, Fanny? Sí. Porque o dela xa estaba leído. Sí, certo. Vamos a abrir o forno de Fanny, veña, vamos alá. A ver, déxeme Veña. coller un pano Cando queires, para non queimarme. Veña, gañotas. va. E aquí Quero un teño- tachán, quero un tachán para esta mullera de 3, 2, 1. Aí está, fixadevos que maravilla de masa crevada que fixo Estefanía Colmeiro. Es que ben. Ola, E queda agora voulle superguai. botar o que é a crema e despois napamos co merengue. Fixadevos que é o que fixo, que xa o fixamos máis veces, foi pinchalo co garfo e non lle fai falta poñerlle nada por riba. Non fai falla, porque é unha crema que non leva leve de ontón. Moi ben, Vale, esta crema vou necesitar un pouco de maxia, porque ten que estar fría. Necesitas máis? Efectivamente. maxia? Necesito maxia. Toma. Veña, vamos repartir cartiños, creo que imos ata Coruxo. Hola, Lourdes, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben, moi bien. Ti tas limoeiros ou non? Teño un limoeiro con limóns enormes, e Sí. moitos este ano. Pero como son de grandes? Como a puños ou máis grandes? Como a puños. É que este ano os limoiros están a tope. Están a tope, verdad? Dan un montón de Sí. limón, sí. Sí. Por Lourdes, xa sabes que eu son de pedir, así que si queres mandar uns poucos, aquí Bueno, recibimos pues- encantados. Pois sí, Tes que cambialas tamén, por limoada podo ou ir por levalos, biscoito. podo ir levalos. Home, si queres vir un día ao programa, se traes unha bolsiña de limóns, nós encantados aquí, Pois está de acuerdo, de acuerdo. Veña, vamos alá, por 50 euriños. Que dous ingredientes leva a crema de biscoito de Merchi Rodal? Leva limón, Sí? limón e que máis era? Azúcar, huevos. Azúcar. Unha cousa con den... Endensado. Eite, con... Endensado. Ah, Nata. que pena, Lourdes. Era leite condensado.
É verdade, leite condensada, sí. Non pasa nada, Lourdes, xa sabes que podes chamar outro día, por suposto, podes vir cos limóns ou sin eles, Non tens que traerles. Vale. Veña, un bico. Gracias. Un bico, chao, gracias por chamar, gracias. A ver, Merchi, que te vexo xa botando queixo que é a crema, non? A crema que vai por riba. Hola. Esta crema feita con queixo crema, Sí. con nata, con reladura de limón e cun pouquiño de vainilla e azucre moído. Moi ben. Estámoslo vendo aí, mesturamos 340 gramos de queixo, 360 mililitros de nata, 250 gramos de azúcar moído, un pouquillo de vainilla e, por suposto, limón. Mirade que maravilla, Agora vamos Buah. a poñelo bonito. Queda super chulo. Relarlle un pouco de limón por Espectacular, riba. Moi rico. Creo que chegou o momento de preguntarlle a Inés. A ver Veña. se lle parece ben todo o que estamos facendo hoxe. Así que, imos falar con Inés. Móvome que xa bastante. Pues Como estás? Ben, aquí sentadinha, ben. Estás cómoda? Vou ao mozo, vou ao lado, Está que ben? máis quero? Está acompañada? Gustan os limóns? Pois sí, é un... Os limóns en por si fanse me hacen, pero en repostería o que máis me gusta é algo que leve limón. Sí. Sí. Gustan os dulces que sean... Que non sean empalagosos, que Claro. sean frescos. E canta xente hai que o come así, Hai xente que o come. Eu non, Eu pa tanto non dou, eu tampouco. Bueno, pero eu sei que hai xente que come. Bueno, vistas as receitas que están facendo as dúas cociñeiras, sigue sin mollar se hai algunha que te inspire máis confianza que a outra. Non. De momento, eu teño sabor na boca e non... Non quero. Non na cabeza, non na cabeza. Temos sabor na boca. Bueno, pois Inés, chámote agora e vas probar, vale? Vale. Veña, un aplauso para Inés que está con nós con a Voltas co Prato. Vamos dar un aplauso a Inés, por favor, compañeros. Un aplauso para Inés. Aí está. Estefanía, eu creo que fixo algo aquí. Temos... Ah! Sí, Fora. montei o merengue a man. Fora, montáchelo merengue a man. Hoxe merezco outra chapa, Saltou a noticia. Mira, e agora vou queimar o merengue. Isto podémoslo facer co grill do forno, por si non temos un soplete. Espera, montáchelo merengue a man. Bueno, monteino eu, un pouco. Bueno, axudaches. Digo eu. Dachesme moita enerxía positiva. Moi ben. E agora creo que vas... Espera, botaches azúcar por Botelle riba. azúcar porque vai axudar a caramelizar un pouquiño. Vale, vamos ver isto. Vale, e agora con a axuda de soplete, que se na casa non temos soplete non pasa nada, porque co grill do forno Claro. conseguimos este resultado. Moi ben. Entón, isto que está facendo aquí Estefanía poderíase facer tamén no forno, No forno, sí. Non fai falta que vos poñades así. Acabamos a torta, Claro, con efectivamente. ela o traballo puro e duro porque se podería facer tamén no forno. Pero Efectivamente. a mí o que me sorprendeu do merengue, porque montar un merengue non o fai todo o mundo. A man. Bueno, antigamente era como se facía nas casas, pero bueno, eu viñen a gañar e dixen o merengue vou no montar. Claro, Sí, viñaches sí. a tope, sí. Efectivamente. Veo a tope, entón podemos Hai que repartir... poñer solucións. Podemos repartir 50 euriños porque o mereces. Sí, home. Porque ves a gañar. Eso sempre Pois. gosta, o de repartir Veña, cartiñas. pois imos alá. Que dous ingredientes leva o merengue de Estefanía Colmeiro? Azucre moído e claras de ovo. 50 euros en xogo, 664 4834 19. Repíteo, azucre moído. E claras de ovo. Eses son os dous ingredientes que leva o merengue de Fanny. Eu creo que agora chegou o momento de probar. No Voltas co Prato, así que lle vamos pedir a Inés que se levante e que veña con nós. Un aplauso para Inés. Vamos, Inés! Vente por aquí. Vente por aquí. Vamos alá. Inés ven conmigo, Ponte aí na zona de probar. Fíxate que espectáculo temos hoxe aquí, Inés? Un pastel, unha torta de limón, as dúas, que pedías ti. Os aí tes, mira. Ahora vai Este que rematou cun merengue que ademais pegoulle por riba para caramelizalo un pouquiño. Uf. Ai, e xa sabes que cun bocado chega. Xa. Non tes que comer todo, non vai a ser que che sente mal e non quede nada para min. Vale. Vale. Bueno, pois a mitad para ti e a mitad para min. Vale. En secreto, Xa nada está, máis. xa está. Moi ben. Vamos repartir cartiños. Imos ata a mesa lista. Julia, que tal? Boa tarde. Hola, buenas Podes ir tardes. ¿Cómo empezando, estás? Si queres, xa, a probar. Moi ben. A ver, ti tes limón en Ames ou non? Tes limoeiros? Nada, que vivo nun piso, non Bueno. teño limoeiros, non. Bueno, me capo. Sabía que ter un limoeiro ainda que sea no cuarto de baño plantado. Xa, pero o cuarto de baño anda pa máis. Veña, vamos alá. Por 50 euriños, que dous ingredientes leva o merengue de Estefanía? o de Merchi. No, o merengue de Estefanía. Estefanía leva azúcar molido Sí. e clara de ovo. Moi ben, 50 euros.
50 euros que van para ambis, para unha muller, Julia, que non ten limoeiros. Bueno, Non teño, non. non pasa nada, pero xa sabes que podes vir un día por aquí cando queires. E unha última pregunta. Quen crees que vai gañar hoxe? Ai, calquera das dúas, porque son dúas artistas cociñando, Sí, a verdade é que sí, son dúas artistas. Ai, que maravilla. Veremos que é o que pasa. Un bico grande. Gracias por chamar, Julia. Chao. Hala, chao. Hasta logo, chao, chao. Gracias. Chao, chao, chao. Gracias. Estou vendo que a Inés deulle tempo hasta de repetir. Eso está ben. Eso está ben. Hai que probar ben probado. Estás probando por ti e por toda Galicia, Inés. Estou comendo a miña mitade, así que non Vale, se quedou é verdad, a é verdad, é verdad. Deixemos a miña. Pois imos alá. Inés de Vedra trouxe limóns e fixemos receitas de limón, Un biscoito e unha torta. Imos alá, Inés. Quen gaña a voltas co prato o día de hoxe? Teño moi difícil. Xa. Pero... Este. Estefanía Colmeiro!